Máis de 1,5 toneladas de cocaína foron intervidas en Galicia nunha macrooperación contra o narcotráfico. Hai 20 detidos que presuntamente formaban parte dunha estrutura criminal complexa que introducía a droga en España. A Garda Civil, a Policía Nacional e o Servizo de Vixilancia Aduaneira veñen de desarticular unha importante organización criminal dedicada á recollida e introdución de grandes cantidades de cocaína en España, co uso de embarcacións de alta velocidade. A operación conxunta iniciouse en xaneiro de 2025, logo do achado dun semisubmersible usado presuntamente para introducir cocaína en territorio nacional a través das costas galegas, concretamente na praia dos Muiños de Muxía. Os investigadores acreditaron a existencia dunha organización criminal asentada na Costa da Morte, especializada na introdución de grandes alixos de drogas. Os integrantes realizaban a actividade delictiva en lugares illados da costa galega. Logo dunha ampla investigación, os corpos de seguridade do Estado detectaron unha operación de tráfico de drogas vía marítima, polo que se estableceu un amplo dispositivo. Deu como resultado a detención de 20 persoas, entre elas un membro da Garda Civil e da incautación de máis de 1.500 kilos de cocaína que estaban a ser descargados na praia de Arnela, en Muxía, onte á tarde. A investigación conxunta na que participou a UCO de Galicia da Garda Civil, a Policía Nacional e o Servizo de Vixilancia Aduaneira está dirixida pola Sección de Instrución do Tribunal Central de Instancia número 1 da Audiencia Nacional. Permanece aberta, polo que non se descartan novas actuacións vencelladas aos feitos investigados.